Pois estamos de novo con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Juan Fajardo, portavoz de Esquerda Unida no Concello de Vilagarcía de Arousa. Señor Fajardo, moi boa noite, como estamos? Que tal? Moi boa noite. Bueno, falamos, analizamos e queremos analizar desde un punto de vista de a súa formación política e de vostede cal é o balance da xestión do goberno do señor Varela nestos 3 anos. Bueno, eu nestes 1000 días de novo goberno de Varela hai, digamos que os mesmos problemas que existiron sempre en Vilagarcía. En Vilagarcía non hai un problema de que falten proxectos. Quizá iso que sobran proxectos faltan prioridades. Vilagarcía non ten prioridades, non sabe que quere ser ni a onde quere acudir. E, por lo tanto, nos estamos malgastando un montón de cartos en construir cousas que ninguén pide, pero non estamos gastando os cartos onde son necesarias. Eu poño o exemplo de onte, máis alá da estética, de que te gusten máis ou menos as novas formas do paseo marítimo. Non vou entrar en ese debate. Bueno, iso é unha... Que non sea negativo... Non, eu non entro nese debate, pero eu si entro no debate do gasto. Claro. Un gasto importante para algo que era necesario. Pois eu entendo que non. E que é necesario en Vilagarcía? Pois en Vilagarcía é necesario política de vivenda, porque en Vilagarcía hai un enorme problema de acceso a vivenda para a xente nova e as persoas que non teñen vivenda a día de hoxe. O Concello xa puxo a disposición da Xunta? Puxo 2 terrenos, unhas pistas e outro no entorno da saída de Larsa, e o que é ese proxecto, megaproxecto que se vai facer en fronte do actual territorio, non? Eso sí, pero eso non sabemos cando vai a darse, e por certo, os prezos deso tamén están bastante disparados. Pero o problema é que levamos 20 anos sin ninguna soa vivenda en Vilagarcía de carácter social ou vivenda pública ou algo así. Temos un enorme problema de vivenda e aí non se está facendo nada. E eu por que fago referencia ao que se gastou na playa coa vivenda? Bueno, porque os fondos Next Generation teñen 2 epígrafes, os 2 últimos... Estamos falando de casi 500.000 euros. Sí, pero vamos... Nas luces da paseo. Sí, pero levamos no conxunto dese proxecto 9 millóns de euros. E ese proxecto ten 2 epígrafes moi clariños no seu final, que un é vivenda e outro é erradicación da pobreza. Con independencia de onde veñan parte dos fondos. Que son Europa, pero que Europa tamén ten fondos para pero iso. Pero que tamén son nosos. Efectivamente. E que se gasta nunha cousa, non se gasta noutra. E eu digo, é necesaria unha vivenda pública xa en Vilagarcía? Sí, verdade? Pois fagamos eso e deixemos de facer cousas como a nova rúa Campo Amor, que non ten moito sentido eso, cando máis ou menos se podía facer con menos cartos. Pero vamos máis alá. Estamos nunha cidade envellecida, con moitas persoas maiores, e é unha cidade que non ten ninguna sola infraestructura pública para os nosos maiores. Non hai ningún solo centro de día público, ninguna sola residencia para maiores pública, pero é un problema que temos encima da mesa, e non estamos mirando para aí. Eso sí, compramos terrenos para facer calquera cousa, menos para facer cousas que son necesarias, a vivenda e a atención aos maiores. Por tanto, eu o que digo é que o problema de Vilagarcía non tanto que non se fagan cousas, sino que se fagan as cousas que non teñen prioridade. E despois, se fai e se construye moito en Vilagarcía. Estamos con toda Vilagarcía levantada, pero e o mantenimento? O problema non é que se fagan cousas, é que se deixan caer as que están feitas. Esta mesma semana recibimos a noticia de que hai que intervir no auditorio porque se ven abaixo unha parte do patio de butacas. E, bueno, eu creo que esas cousas son as que te enseñan que este Vilagarcía ten un problema enorme de goberno. Ten un goberno que está a outra cousa, non está a gobernar. Falta xestión. Claro que falta xestión, porque eu sempre digo que o Vilagarcía ten máis liberados que horas traballadas. Temos un goberno a tempo parcial, que traballa unhas horiñas pola mañán e punto. E despois non se preocupa de xestionar, de estar encima das cousas. Cantas obras se remataron en tempo en Vilagarcía no último mandato? Ninguna, nunca. Sempre hai unha prórroga, sempre hai unha remodelación do proxecto, sempre hai un cambio do proxecto. Iso é as piscinas, os campos, as pistas... E iso por qué? Pois porque non hai nadie no goberno aos mandos, non hai nadie que se preocupe, oiga, eu teño un contrato con vostede, eu cumpra o seu contrato en tempo, en formas, en como se construen as cousas. Veremos o que pasa co novo acceso á praia. Estáse facendo unha obra no entorno do ramal, unha obra importante, que ten unha cousa que para min é ben curiosa. Pero que xa tuvo que ter un aplazamento. Sí, que xa aplazou. Pero sabe que... Eu creo que a maioría da cidadanía non sabe. Non, vai sair, ou sea, usted... Pero aí se está construindo unha cafetería. O mesmo Concello que non ten un peso para construir vivenda pública ni para construir un xeriátrico, está construindo unha cafetería. Para que? Para que queremos un Concello construir unha cafetería? É absurdo. Si están a 50 metros. Pois está construindo unha cafetería con diñeiro público. Pois non, pois está no proxecto, ese proxecto que aprobou o goberno contén unha cafetería que construye o Concello. Pero a 50 metros están as cafeterías e os bares, non? E hai moitas, incluso hai moitos espacios sin ocupar. De feito, no Miguel Hernández é unha cafetería que é verdad que é do Porto, pero tamén está ali abandonada. Bueno, pois o noso Concello, que por eso digo que ten un problema de prioridades, prefire construir unha cafetería que acometer obras que son absolutamente necesarias en cuanto a obra social e obra de vivenda ou obras no rural. Por tanto, eu creo que non hai nadie ao volante.
non hai nadie volante. Xa que estamos na zona, xa que estamos no proxecto de remodelación do ramal, do acceso, como se lle queira chamar, me gustaría que abordara dous temas. Cal é a súa posición, a súa lectura da posición do Concello sobre o precinto das naves do ramal para parquistas de carril, que non se poida facer aí o proceso de selección, e cal vai ser o proxecto da playa de Compostela? Bueno, en canto dos parquistas, que digo parquistas, non cofradías, que sempre Sí, se sí, xeo a confusión, Sí, sí. eu creo que o goberno local é o que ten mala conciencia. E vou a decir por que mala conciencia. Nunca se debeu permitir que se construísen esas naves aí e se dieron a concesión de 25 anos. Nunca. Non ten sentido. Si queremos abrir Vila García ao mar, non ten sentido que esas naves estean aí. Por tanto, eso non tería que estar aí. Directamente tería que estar derruído para abrir Vila García ao mar. Pero si Segunda cuestión. Unha vez que están feitas, non cumplen a normativa e o uso que se quere dar non está regulado. E, por tanto, non se pode facer. Eu creo que competencia desleal para as lonxas deste país e que eso non se pode facer. E creo que, ademais, en algún momento alguén ten que parar os pés a algunhas cousas que se fan dende os parquistas. Porque eu, que vivo nese entorno da praia, vexo cousas. E vexo como os parques que antes chegaban hasta un espacio, pois agora chegan hasta moito máis alá. E eu defendo o traballo do mar, e defendo o marisqueo a flote, o marisqueo a pé e o colectivo de mariscadoras. Pero a verdade é que o espazo ocupado, que é espazo público polos parquistas en Vila García, é moi grande. E fan casi o que lles ven en gana. E eu creo que iso é injusto, porque iso vai en contra de xente que vive do mar, como as mariscadoras a pé, como a agrupación de mariscadoras, como o colectivo que vive en carril do mar, pero hai que ter cuidado. Porque, por exemplo, te vou poñer un exemplo. Por que temos que en Vila García, en ese entorno, sufrir a contaminación lumínica de todas as noites uns focos para vixiar os parques? Por qué? Porque eu teño que vivir nun eterno día para que vixen os parques. Deberá ter persoas que vixilen e un sistema de vixiancia, pero non contaminación lumínica, porque tamén vai en contra dos medios e do medio ambiente do mar. Por tanto, bueno, creo que hai que regularlo, e alguén ten que algún día poñerse en serio e tomar unha decisión sobre cara a onde quere ir ese espazo. E despois, o que é a praia, eu creo que é unha praia que ten moitísimas posibilidades, que é a gran soia de Vila García e que está sempre, pois non se sabe cara a onde. Se fixo esa grande obra para eliminar o cadillo, pero parece que non acaba de funcionar e que volve a crecer cada pouco e que nos atopamos nun erial. Eu creo que alguén debería facer un estudio de que esa praia podría ter un espazo verde enorme para uso de todos e todas, podría ter zonas de sombra, porque agora que ven o sol, vai moi difícil chegar desde o comezo do paseo marítimo a Carril sin desfallecer, porque non hai a beira do ramal hai ali uns pinos, que non hai ninguna sombra en todo ese espacio. Pero poño máis, si ti vas cara adentro e vas a calquera dos parques que están ali, están absolutamente abandonados. Vostedes se acordarán como a mí, porque eu xa levo demasiado, son un home moi maior. E cando se fixo a remodelación do parque da Compostela, con Isabel Aguirre a cabeza e aquel goberno de Dolores e demais, pois se fixo unha especie de quitar area para poñer unha pedriña que iba en base a un texido plástico posterior. Xa desapareceu a pedra, pero o texido plástico está. E hoxe, por ese parque non se pode caminar. Ese parque que tiña 500 metros de redondo e que se utilizaba moita xente para facer deporte, porque sabía o que se medía, era un espacio idóneo para eso, non se pode utilizar. Usted non verá nunca a nadie paseando por ese parque. Por qué? Porque non se pode caminar, porque desapareceu a pedra e está ese material plástico que é incómodo. Por tanto, nese entorno hai que traballar e hai que facer as cousas ben. Pero en Vila García sempre se fai unha obra e se abandona. Se fai o parque, se abandona. Se fan a nova fonte no entorno da Praza da Independencia, se abandona. Se fai o bike, se abandonan. Eu me gustaría saber se alguén de Vila García este último mes veu alguén utilizando unha bicicleta ou bike. Eu non vi a nadie. Bueno, non vi a nadie nos últimos 6 meses. Por tanto, é un proxecto de cidade que fai cousas e en canto fai se olvida delas. E ao final, pois claro, tes acumulando un montón de espacios que hai que manter que non se manteñen e a degradación é evidente. E agora, últimamente, que temos, digamos que un gusto polas vallas e os valados, en Vila García hai valados que levan 10 anos instalados. 10 anos instalados. Se vostede hoxe colle a rotonda do Porto, a Rúa Vallinclán, ali hai un valado que colinda co espacio ese que nós queremos recuperar para unha residencia pública que é a dos Duques de Terranova, que ese valado leva 10 anos. Pois se cae o muro e se puso un valado e ali leva 10 anos. Pero hai outro, na Avenida Rosalía de Castro, nun espacio que debe ser de obligatorio mantemento, que son ao lado onde está o balneario,
que se puxo un valado fai 6 meses e ali continúa valado. E a xente ten que irse pola carretera nacional para pasar. Bueno, pois eso de Vilar García significa que non se toman en serio as cousas do día a día. E por qué? Porque para tomarse en serio as cousas do día a día hai que traballar. E o que non podes ir a facer postureo de goberno. Gobernar non é facer postureo, ir a sacarse a foto cos si a vir, si non sei que, non. Gobernar é estar no día a día, estar encima das cousas, preocuparse, falar cos veciños, recibilos. Eu hoxe mesmo falei cun propietario dun local de hostelería que me decía que o alcalde non o recibe, que leva pedindo unha xuntanza con ele, non o recibe. E como ele hai moitas outras persoas, non? Por tanto, eu creo que temos un problema de goberno importante. Non é xa unha cuestión de que son máis de esquerdas, de dereitas, non, é que non gobernan, é que están na outra cousa. O problema de cidade, o problema que vostede plantexa, eu estou pensando que unha das ferramentas importantísimas para calquer cidade, para calquer pobo, para calquer concello, é o plan xeral. Donde está? Eso digo eu, onde está? Me acordo cando o Pexón lle chamaba a Tomás Fole que sacara o Pexón do caixón. Pois o caixón está lexos, porque seguimos... Non está en Villa García? Non debe estar, eu creo que está na FEGAMP. Igual está na FEGAMP e como ali se lle xuntan as cousas non atopa, pero os grandes plans que ten que terminar a ciencia máis están sin facer. Non podemos estar sin Pexón no momento no que estamos. Depois xa discutiremos como é o Pexón, se me gusta máis o que hai ou me gusta menos e cara onde queremos ir. Porque eu non son favorable a aquel proxecto inicial demasiado desarrollista que había para ese Pexón de Vilar García, pero habrá que poñer un papel encima da mesa. Que non vai a ser neste mandato tampouco. Non, que non vai a ser, é imposible. E xa veremos no seguinte. Por tanto, un goberno serio, que ten unha maioría suficiente, debería ter o Pexón encima da mesa. Pero que é unha ferramenta fundamental. Pero igual que o Pexón pasa co orzamento. Tes un goberno estable, porque hai un acordo estable, non? Co Bloque Nacionalista Galego que hai un acordo estable. O Bloque Nacionalista Galego defende máis agora o goberno que o propio goberno. Vale. Pero non teñen orzamento. Estamos xa, pois, en marzo, e o orzamento teñe que presentarse en abril, teñe que presentarse en novembro, e seguimos sin orzamento. Por tanto, ao final, estamos falando política de o que se nos vai ocurrindo. E eu empezo a pensar que no meu concello hai un problema de que hai demasiados liberados. Eu defendo estar liberado en política, o defendo, e o defende sempre, porque eso significa que calquera persona pode facer política. Pero o que non pode ser é que eso condicione o día a día, e que condicione todas as cousas, e que ti vendas o teu voto favorable para que goberne o Partido Socialista a cambio de que te den unha liberación para ter unha persoa de prensa, non me parece xusto, ni lóxico, ni razoable. E que, por tanto, estás vendendo a tua alma simplemente por un posto. E eu creo que eso non é xusto. Eu podo chegar a un acordo contigo para ter unha liberación, non digo que non, pero claro, ten que ser a cambio de proxectos tangibles, porque o que está pasando agora mesmo é que o Partido Socialista ven e dice, mira, este proxecto, preséntalo ti e eu xo aprobo. Entón, parece que hai un acordo, pero non hai un acordo, están facendo o que quería facer o Partido Socialista sen máis. E xa se falaba dos orzamentos que se iban a presentar, bueno, o que había acordo, xa fai unhas semaniñas, bueno, de feito, o señor Varela, que estuvo aquí o pasado, fai un mes, o 24 de febreiro, o daba por feito, pero está sin... Estamos esperando. Estamos esperando. Non hai ni siquiera proxecto, con nos non hubo ninguna reunión, xuntanza, ninguna petición. Eu vou dar unha primicia, pero importante. Esquerda Unida e o noso grupo votará a favor dos orzamentos se nos aceptan unha única proposta que vamos a elevar os orzamentos. E estamos falando do último orzamento do mandato. Se o señor Varela se compromete con Esquerda Unida e firma e pon dinheiro encima da mesa para comprar a finca dos Duques de Torranova e empezar a facer un proxecto para que eso sexa un centro para os nosos maiores, Esquerda Unida vai a votar a favor dese orzamento. Eso é unha primicia que tiña que facer algún día, pois non, que mellor sitio que este para facela. E eu creo que eso sería, pois de unha vez por todas, que o noso voto, que é verdad que somos unha forza minoritaria, pero que sirva para algo que nos queremos que é necesario, insisto. Que o señor Varela e os compañeros da corporación que tamén notan. Pois que chega un momento de non podemos estar facendo continuismo, sino de facer cousas absolutamente necesarias. A mí se me cae a alma ao chan cando coñecemos a situación dos nosos servicios sociais, coñecemos a situación dos maiores e onde hai familias que non teñen plazas para os seus maiores en Vilar García e teñen os seus familiares en Ribadumia, con sorte en Ribadumia, pero hai xente que os ten en Ourense, que os ten en Santiago, porque na contorna non hai espazo, non hai sitio. E eu creo que eso non é xusto. E, sobre todo, de fogo de unha forma egoísta. Eu vou a ser moi maior dentro de nada. E necesito que o meu povo teña un centro de... Ojalá, que eso é boa suerte. Claro, que a alternativa é unha porquería. Pero quer dicir que eso é o que esperamos todos que se faga desde unha administración responsable. Pero non se fai. Porque un concello con 37.000 habitantes non ten estes servicios e non ten isto na axenda? Pois é algo que non son capaz de entender. Por que algo que é tan necesario e tan evidente, porque que non hai nada, ante esa evidencia que non se faga nada. Era evidente que este concello necesita un novo centro de saúde, era evidente.
o sitio a mí non me gusta, pero se tal. Bueno. É evidente que necesitamos esas infraestructuras, sí, por que non se fai? En Rianxo acaban de chegar un acordo ca Xunta de Galicia para facer ese espazo. É Rianxo, que é un concello moi ben dirixido, pero é Rianxo. E en Vilagarcía, por que non o estamos facendo? Por que non o temos nas prioridades? A nosa prioridade non pode ser facer unha nova piscina municipal para unha empresa privada, para que se xestione a mesma empresa privada que está xestionando sin facer un novo concurso. A nosa prioridade non pode ser facer unha cafetería con diñeiro público no entorno do ramal. A nosa prioridade non pode ser poñer farolas onde xa sabía. A nosa prioridade non pode ser facer a nova rúa Clara Campoamor onde había algo que se podía aproveitar. A nosa prioridade ten que ser que as persoas están por diante do cemento. Non pode ser que o cemento este por encima do benestar da xente. Lle preocupa máis a este goberno que haya cemento que haya xente con espazos en residencias públicas. E iso, para mí, é unha anomalía. E me dices, por qué? Non son capaz de entender. Vale, pero, sin embargo, o Concello e o señor alcalde, o señor Varela, presume de instalacións deportivas, presume da piscina, presume das inversións que se están facendo nas instalacións deportivas e presume, lóxicamente, bueno, eso xa non sei se presume, pero está orgulloso, eso sí, según as manifestacións públicas, digamos que da participación nas diferentes categorías deportivas que ten Vilagarcía, e ten moitas, vale? Eu te fago unha pequena reflexión. Vilagarcía non é que non faga cousas, e é certo, é dicir, temos o maior grado de investimento en euros dos últimos anos. Desde que eu son concelleiro, estes últimos 8 anos hai pois unha chuvia de millóns de euros para infraestructuras, para obras e tal. O problema é que se elixen mal, o problema é que se deciden mal onde gastar, porque ninguén cuestiona que haya 10 millóns de euros gastados nos últimos anos e medio, pero para qué? E despois, cando se fala de infraestructuras deportivas, é verdade que hai infraestructuras deportivas, pero hai moitas que se caen a cachos. Vaya vostede hoxe mesmo ao pabellón de Castelao, onde están os vestuarios, dan vergoña allea. Vaya vostede ao pabellón de Carril, que acabamos de remodelar un pouco, digamos, o teito para que non caeran humidades, e seguían caendo humidades. Vaya vostede ao pabellón da Lomba, que é noso, aínda que está nun colexio público, é noso, que tamén ten enormes problemas. Por qué? Porque se deixan morrer. Os campos de erva artificial. Cantos campos de erva artificial fixemos en Vilagarcía? Moitos. Se manteñen? Non. Se fai o mantemento que fai todos os días? Non. O campo da Lomba de onde xoga o Arosa? Se mantén correctamente? Non. É de vergonza allea chegar a Lomba por parte onde está a grada de gol, que é un auténtico estrecolero, onde se acumula basura municipal. Eso non pode ser. Non? Por tanto, creo que ese é o problema. E depois, o señor Varela é moito de presumir. Moito de presumir. E presume de cousas que ele non é responsable. E che vou a dar un exemplo. Cando falamos de que Vilagarcía vai ben, tal, sí, en términos de emprego, sempre presume de que Vilagarcía vai ben en términos de emprego. Por el? Non. Non é por el. É o contexto. No último ano descendeu o conxunto do desemprego no Estado un 6%. En Galicia no entorno do 5%. E en Vilagarcía o 1,5%. En términos relativos, nosotros estamos mellorando menos que o resto do país. A ver se me explico. Non é un tema de que non melloremos. Claro, melloremos porque hai un contexto económico que non é malo, que mellora, aínda que hai cosas evidentemente moi preocupantes. Pero nos a moita menos velocidade que os concellos do contorno, que a provincia, que Galicia e que o conxunto do Estado. Por tanto, e iso por qué? Porque non hai un proxecto. Eu sempre fago unha pregunta. Nestes últimos anos, que grande empresa se veu instalar en Vilagarcía? Ningunha. Ninguna gran empresa se vai instalar en Vilagarcía. Que estamos facendo para intentar sacar adiante o noso tecido industrial? Porque Vilagarcía non pode vivir do sector servicios, que é un elemento, pero non pode ser que dúas terceiras partes do noso tecido económico sexa o sector servicios, nin sector primario, nin sector industrial, nin se potencia o turístico. Non, é verdade que é un debate ideolóxico tamén, porque eu son dos que considero que o turismo mal entendido provoca problemas para os que vivimos aquí todos os días. Por exemplo, a vivenda. Eu lle poño exemplo de por que Vilagarcía non se controlan os pisos turísticos. Non pode ser a jungla que se converteu en Vilagarcía en canto a pisos turísticos, porque esos condicionan o mercado do alquiler e condicionan o mercado de venda de pisos. Tío, se queres comprar un Vilagarcía, e é imposible. E de novos hoteles. Claro, entón, eso que ten que ser? Pois eso ten que facerse a través de, pois digamos que unha política, digamos, de plazas que sean de todo tipo, non só eso. E poño exemplo, hai 2 proxectos en Vilagarcía judicializados de campamentos turísticos, que non se sacan adiante. É verdade que se gañou por parte do Concello en 2 casos, pero eu creo que hai que empezar a pensar como diversificamos o turismo e que non sea só a través de segunda vivenda ou vivenda turística que condiciona moito o noso propio benestar. Vilagarcía perde case €500.000 do plan extra da Diputación, e iso por que, señor
Bueno, pois a verdade é que eu me desayunei con isto, bueno, máis que me desayunei, me cenei onte cando vin a noticia con elo e me pareceu preocupante. Preocupante que sea porque non se atendeu o requirimento de documentación e de cambio que se pediu para esa obra, non? E isto que é o que pasa? Bueno, pois, como di esta canción, hai unha canción que se mete con os comunistas e dice, os comunistas onde están últimamente, que a mí me parece mal, pero que estamos sempre na vanguarda, que dice, eu digo, onde está a Consellería de Urbanismo? Que está facendo? A que dedica o tempo libre? Por que non estivo encima dese proxecto para sacar ese proxecto adiante e para atender aos requerimentos da Deputación? Porque eu xa sei o que vai dicir o señor Varela, que un problema que a Deputación, como do PP, non quiso. Bueno, non, hai un requerimento de documentación que hai que presentar e o problema sempre é, e non estou falando dos técnicos, estou falando dos responsables políticos que temos unha concelleira de Educación e de Urbanismo liberada, e que ten que estar tempo completo dedicada a eso, que esas cosas non pasen, porque senón terá que ela estar atenta. Eu creo que o que hai é deixadez. Neste goberno hai deixadez, o decía antes, decir, temos máis liberados que horas traballadas. E iso non pode ser, non pode ser que estemos neste caso, porque eu creo que temos un goberno que cobra como se gobernase moito, pero traballa como se non gobernase nada. Situación do... Bueno, aparte da... falamos antes de as naves do ramal e da nova remodelación que se está facendo dentro do aparcamento que dá acceso á playa de Compostela. Que opina vostede da fachada e das obras do Porto de Vilagarcía na parte dos atraques e deste proxecto, que non me sale agora o nome? Bueno, nos xa dixemos que estábamos absolutamente en contra. Non só de Betún, sino da parte do atraque novo para... Bueno, que é a terminal marítima. Correcto, e o centro de recepción turística marítimo... Eu vou poñer dúas puntualizacións sobre eso. Primeiro, en cuanto ao terminal de Betún, me parece unha aberración. Porque é perigoso, é contaminante, estamos no fondo da rúa e parece que non aprendemos. E en algún momento, o que é o noso maior valor, que é a capacidade que ten a nosa ría de producir marisco, peixe, se pode ir ao traste porque alguén decidiu almacenar betún para que unha empresa solo se faga de ouro. Despois, o impacto visual deses tanques de betún é brutal. No que eu sempre dixen que é a Milla de Oro de Vilagarcía, un entorno que está abandonado, pero que históricamente foi, digamos que, espectacular. Espectacular. Ali mismo se pintou un cadro moi importante de Sorolla que non lle damos sobre o que temos a Vilagarcía. Bueno, por lo tanto, non se encontra deso. En canto a terminal de recepción de visitantes, o que era un grande proxecto que presentou no seu día Gago cando era presidente da Autoridade Portuaria se convertiu nunha marquesina. Quero decir, se nos fixos durante moitos anos que íbamos a ter unha grande terminal para recibir turistas, para que fora a terminal marítima, isto é unha marquesina. É dicir, é vergonzoso que se nos venda como avance eso. Sinceramente, para facer o que se vai a facer, eu preferiría que non se fixera nada, que se xera aberto ese espazo para que... Sí, pero aberto, non aqueles edificios un pouco ruinosos. Non, aquellos é mellor tiralos, aquellos están ruinosos, de feito se están derrubando, onte mesmo Estivalisa está algo derrubando, pero claro, o que non me podes decir é que iso vai a ser unha gran terminal para acoller turistas, cando estamos falando en términos relativos ao que se está facendo en outros sitios, unha marquesina. E despois, facemos as cousas ao revés. Primeiro facemos a terminal e depois buscamos os tráficos para que veña xente. Non, habrá que facelo de outra forma, non? E que tipo de tráficos queremos? Non vale calquera cousa. A mí non me vale un grande cruceiro en Vilagarcía que veñan, botan unha mesada e marchan. Porque o que fan me contaminan, pero non me consumen en Vilagarcía. Porque o que non se di é que os grandes transatlánticos que veñen a Vilagarcía non veñen a consumir en Vilagarcía, van a Santiago. Ni siquiera collen autobuses das empresas de Vilagarcía, non, van a Santiago e volven. Por lo tanto, aquí o único que deixan é a contaminación que producen esas 500 persoas nunha tarde atracados en Vilagarcía. Eso eu non o quero. Eu sí que quero unha terminal marítima que me conecte co outro lado da ría. Eu sí que quero unha terminal que me permite ir a Padrón. Eso sí que eu quero. Pero para grandes barcos, teño as miñas dúbidas. Por tanto, se nos vendes cousas que despois, cando vas ao papel, non ten nada que ver co que nos venderon. E, por tanto, eu creo que eso... E eu sí que hai unha anomalía que o PP hai que tirar aí das orellas. Ti non podes ter, como presidente da Autoridade Portuaria de Vilagarcía, a unha persoa que é de Cambados. Non o podes ter. O sinto moito, non o podes ter. Eso vai en contra da miña vigarcianidade. Non se pode consentir. Non se pode consentir. Eu, se fora militante do Partido Popular, estaría cabreado. Por que vostede pon a unha persoa que ten outros intereses, que ven de outro concello, a dirixir o Porto de Vilagarcía? Non, oiga, hai unha contradicción evidente. E isto pode ser nacionalista de Vilagarcía, pero eu digo, debía ser condición indispensable
que os presidentes de Portugal e de Vilagarcía fosen de Vilagarcía. Ou, se non fosen de Vilagarcía, que cando menos se sintan vilagarcianos. Eu non quero que nazcas aquí, pero asinte de Vilagarcián. Non pode ser que unha persoa que é netamente de Cambados, e cando digo netamente, todos sabemos o que iso significa, dirixa o Porto de Vilagarcía, porque é unha contradición para nós. Un par de minutiños. Que política nos queda por analizar? Fixemos a de vivenda, fixemos a política social... As que non hai, estamos analizando as que non existen. Eu insisto, hai políticas que non queremos dar. Política de emprego, política de servicios sociais. O bacheo e as parroquias, que non falamos delas. Sí. Bueno, o que antes falamos é que falta de mantenimento é evidente. Bueno, pero incluso no centro, Sí, pero se te vas ás parroquias é escandaloso. O que non é e iso ten que ver con falta de planificación. Non se pode botar a culpa ao outro, non? De quen é a carretera, non? Bueno, é que igual que ti non podes decir que unha obra é túa cando fixe outro, claro, non podes decir que é culpa de outro cando non é túa e é outro que ten que facer. Ti tens que impulsar as cousas. Que unha carretera non sexa túa, pero se está no teu concello, significa que ti eres responsable de impulsar, de mellorar. E depois hai cousas que se poden facer. Porque eu me molesta moito que non é competencia miña. Insisto, construir un bar non é competencia municipal. Construir unha piscina non é competencia municipal. Por lo tanto, eso non me vale. Vostede ten que ter prioridades. Un bache que é perigoso para a circulación ten que repoñerse, si sexa ou non sexa teu. Iso é unha evidencia. Pero que Vilagarcía ten un problema enorme co que é todo o noso rural. Por qué? Porque se fixe unha política de, digamos, de tráfico errónea. E ya expliquei unha vez, e volveré a explicar, porque a mí me preocupa enormemente. Bueno, ten vostede contado aquí. Se ten eliminado os accesos a Vilagarcía e se ten convertido ao noso rural na circunvalación oficial de Vilagarcía, porque ti por Vilagarcía non podes circular e a xente vai circulando por rural. Pero claro, un rural que non está preparado, que non tengas os anchos suficientes, que non ten beira rúas, e onde é perigoso. Ose, ir pola Torre, ir por Gillán, ir por Alaxe, é moi perigoso, porque todo o tráfico que está expulsado de Vilagarcía vai por esos ruairos, e por tanto esos ruairos nin teñen o espacio, nin as medidas de seguridade, e son absolutamente perigosos. Pero se vamos máis alá, é que é perigoso andar pola beira rúa en Vilagarcía. Eu invitaría a calquera cidadán a ver se me dice que é capaz de andar 1 kilómetro por a Vilarrúa de Vilagarcía sin atopar un bache, un balado, algo que se caeu, algo que non está reposto. É inaceptable que non haxe. Pero por que pasa isto? Porque non hai un plan de mantemento. Es decir, calquera concello, por pequeniño que sella, ten un plan de mantemento e sabe que de tal mes se actúa nese tipo de zonas porque son as máis afectadas. De outro mes se vai a este de rural. En Vilagarcía se vai según te chaman. Que chama aquel veciño protestando? Se fai. E non pode ser, porque o que te di o alcalde nos plenos é bueno, tío, vostede ten o teléfono do encargado de obras, chamen, pero que as cousas non funcionan así. Non funciona porque eu chame o encargado de obras para que obras, sino que ten que haber unha planificación, porque se non hai planificación se nos veñen as cousas abaixo. E eu poño outro exemplo, como están todos os parques de Vilagarcía? Abandonados. Dende o Castriño ata a Coca, todos esos parques están abandonados porque non hai unha política de planificación de mantemento. Por exemplo, o que falábamos onte, se inauguraron as farolas. Bueno, eu, cando salín da casa, aquí pasa algo raro. Porque había como 20 operarios nun espazo de 500 metros cuadrados. Sí, pero que aparte... E por que era? Porque había inauguración, non porque fixera falta. Entonces, sacaron as outras e tal... Eso que non pode ser. Non pode ser que ti fagas unha política para a foto e non unha política para o mantemento. Si calquera persoa ve o número de reclamacións que hai en cada xunta de goberno por caídas en Vilagarcía, se quedaría sorprendido. Sorprendido, porque Vilagarcía ten un problema enorme de mobilidade e de accesibilidade. Pero incluso no centro. Claro, no centro. Non estou falando na Plaza de Galicia. Na Plaza de Galicia hai unha especie de sumidoiro de ferro pegado ao que é o banco, que leva roto, pois igual anos. E se vai despachando... E logo adoquins que non están regulares. O noso problema, insisto, non é tanto non facer cousas novas, sino que gastar no que xa temos. Temos que rematar. Esta mañán estuvo o presidente da Xunta aquí polo tema dos tanques de tormenta. Minuto de resultado, para que poida dar un zapatillazo tamén por aí se quere. No, breve. E que, bueno, que ao final a carretera esta que se acaba de poñer con doble... Rodrigo de Mendoza. Rodrigo de Mendoza, que acaba de ter o doble sentido, por lo menos hasta final de Semana Santa, que tamén é un estorbo e un atranco na circulación diaria. Outra obra, neste caso, que da Xunta... Procede moitos, ou provoca moitos atascos. É o único vial que ten Vilagarcía para cruzar Vilagarcía, e está pechado desde fai meses. Inaceptable. Ten que organizarse de outra forma. Ti sabendo que esa obra vai a ser, tens que ter pensado a alternativa. Se non hai alternativa, a ver como se fai. Pero despois... Eu non sei se os tanques de tormentas van a funcionar ou non van a funcionar, non o sei.
creo que non ves o que pensamos, pero que sí que me parece de falta de respeto absoluto a Vilar García é que se deixe todo destrozado como se está deixando. Rúa Vallinclán, Rodrigo de Mendoza, por onde fixeron as canalizacións, se ten que repoñer de todo, non pode ser que se pachee. Oiga, é vergonzoso, de Vilaxoán a Vilar García, pola obra, aquela carretera da vergonza, o sea, non me vale que me faça o tanque de Tormentes e todo o demais me deixe destrozado. O famoso carril bici en Rodrigo de Mendoza está cortado porque tuveron que facer unha obra para o tanque de Tormentas e non se pudo repoñer. E, por tanto, hai un sitio onde solamente hai un carril en vez dos carril bici. É lamentable que o noso goberno local consinta que unha obra da Xunta destroce cosas que estaban ben feitas e non a repoña. É como se eu mañán fago unha obra diante da miña casa para poñer auga e non bacheo ali, non fago... É lamentable, pero sí. Por que eu sempre? Porque non hai nadie ao volante. Señor Fajardo, que se nos foi o tempo. Un minuto para decir o que vostede queire que eu non lle preguntei. La verdade é que creo que todo o que quería decir o dixen bastante, pero si eu... o único que quero insistir é que gobernar un concello é fácil, solamente hai que ter ganas. E ter ganas significa entender o que é necesario. E Vilar García hai prioridades que non se atenden, e o que non podes é que, como te chegas ao goberno, te creas máis listo que nadie, fagas o ti creas que hai que facer. Non, hai que escoitar a veciñanza, hai que escoitar a xente, e escoitar a xente o que quere que fagas, e non inventarte cousas. Eu estou bastante cansado de que estamos ante a política das ocurrencias, do catálogo das ocurrencias, cada unha máis cara que a anterior, e, en cambio, continuamos sin actuar sobre o importante. Insisto, para mí é importante que en Vilar García a vivenda pública, porque a xente a día de hoxe non pode comprar unha vivenda e iso é fundamental para vivir, e é moi importante porque somos xa moi maiores todos, e vamos a chegar a esa edad, os esperemos, que haya centros de día públicos e residencias para persoas maiores públicas, porque senón estamos condenando a mal vivir a nosa vellez, e unha cidade non se construe en base a cemento, senón a súa xente. Señor Fajardo, Juan Fajardo, foi un placer contar con vostede nesta edición. Moitísimas gracias a vos, e aquí sempre se está como na casa. De Falemos, este é a súa casa e a casa de todos e de todos os veciños e de todas, bueno, as corporacións e os colores e as forzas corporativas. Hasta unha vindeira ocasión, moitísimas gracias, moi boa noite. Moitísimas gracias e boa noite a todos. Boa noite, isto foi todo o que nos deu de si esta edición de Falemos con Juan Fajardo, portavoz de Esquerda Unida no Concello de Vilar García de Arousa, con Rosana Pérez, un portavoz de pesca do Bloque Nacionalista Galego no Parlamento de Galicia e co alcalde de Caldas, Jacobo Pérez. A semana que ven, máis e mellor se é posible. Moitísimas gracias por estar aí. Gracias, boa noite, saúdos, adiós, adiós.